dende 2016 puxemos en servicio unha autovía de case 28 kilómetros totalmente libre de peaxes. Comunicamos así aos concellos de Carballo, Coristanco, Cabaña de Bergantiños, Zas e o termo municipal de Vimianzo ata Santa Irena. Foron máis de 170 millóns de euros do Partido Popular, do Executivo galego do Partido Popular postos en funcionamento e que supuxe unha mellora sustancial para esta comarca en tempo e, por suposto, en seguridade. E queremos seguir, por suposto que queremos seguir. De feito, o pasado 9 de xuño aprobamos en Consello da Xunta a prolongación da autovía da Costa da Morte entre Santa Irene e Vimianzo e a nosa estrada autonómica denominada Estrada a Camariñas AC432. 5,5 kilómetros, efectivamente, de prolongación con máis de 36 millóns de euros de inversión. E falan vostedes de dotación insuficiente. En apenas uns días someteremos a información pública este proxecto actualizado coa idea de licitar as obras antes de que remate o ano. A parte, estamos falando dunha actualización importante. Estamos a falar de 36 millóns de euros, que semella que lle parece pouco o diñeiro que estamos a invertir. Estamos a falar dunha obra complexísima, 2 enlaces con previsión dun terceiro, 3 viaductos, 6 pasos superiores, 3 pasos inferiores, 6 obras de drenaxe, un proxecto singular cun viaducto sobre o río Vimianzo que permitirá un cruzamento de cerca de 250 metros. É innegable, señoría, que continuaremos a vertebrar a nosa Galicia, que continuaremos a vertebrar a Costa da Morte, que seguiremos a refrendar o noso compromiso para a vertebración de Galicia, conectividade, competitividade, seguridade, cohesión social